¿Qué tal? Hola, que tal? Benvidas todas un mes máis a revisar os marcos, esta colaboración que facemos mensualmente a Fundación Luces, a revista Luces coa Asociación Cultural de Xandre de Bóveda, na que presentamos a nova revista aproveitando algunha das reportaxes dos temas que tratamos. Este mes na última revista que saiu, o tema da capa é o noxo, unha reportaxe que fan tres compañeiras, Claudia, Marta Díaz Aguirre e Marta Otero, sobre testemunhos de mulleres víctimas de violencias sexuais e, aproveitando esta reportaxe, imos falar do tratamento deste tipo de temas nos medios de comunicación. Vai estar Claudia, como sabedes aquí, que é xornalista, que é membro do Consello de Redacción da revista Luces, foi coordinadora tamén da revista Luces e, ademais, hoxe tamén está aquí como membro do colectivo Xornalistas, que é un colectivo que trata de guiar ou modificar certos comportamentos dos medios de comunicación en temas relativos ao xénero, en concreto a violencia de xénero, pero todo tipo de temas relativos ao tratamento do xénero. Ademais de tratar este tema, esquecíame lembrarvos que tedes na entrada para poder mercar a revista. Imos falar bastante, do meu punto de vista, que isto xa o comentará Claudia despois, a reportaxe aplica moi ben certos recomendacións que fai a xornalista sobre como se deben tratar estes temas. Eu creo que despois igual falaremos utilizando esta reportaxe como exemplo. Se queredes despois marcar a revista, podes levar a xornal para casa. Vale, deixemos con Claudia. Bueno, moitas grazas, Jarito. Moitas grazas a todas e a todos por estardes aquí hoxe. Moitas grazas á Fundación Luces e a revista Luces por todo o traballo que facedes e a Fundación en concreto por organizar todo isto e, por suposto, a Asociación Cultural de Xandre de Bóveda pola dinamización cultural, e por achegarnos á nosa cidade todas estas actividades, estes coloquios que son moi pedagóxicos. Non sei se eu vou conseguir ser moi pedagóxica ou moi entretida, pero vou no inventar. Bueno, quería comezar contándovos o porqué desta reportaxe, que ainda que seguro que xa o imaginades, esta reportaxe central comezou a fraguarse hai uns meses cando instalou o caso de Dominique Pelicot, quero dicilo así, e non Giselle Pelicot, porque ao final o artífice de toda a brutalidade pola que tivo que pasar Giselle foi cousa do seu home e de todos os homes que foron á súa casa a violala narcotizada, non? Tamén dos homes que viron ese reclamo e aínda que non foron a él non o denunciaron, porque o silencio tamén é cómplice. Despois diso foi o caso Errejón, que todas e todos coñecedes. Despois diso foi o xuízo contra Dominique Pelicot e eses 50 e pico homes causados. E últimamente seguen aparecendo cousas nos medios. Últimamente xa o caso que está centrando máis agora a actualidade, que é esas denuncias cara Juan Carlos Monedero de Podemos, moi parecido ao tema de Errejón, pero bueno, non me quero liar. Simplemente quería comezar dicindo que era importante para nós propoñer este tema, e así o acolleu a revista Luces, porque a violencia sexual non é un caso illado, non é un suceso, como adoita poñerse ás veces nos medios de comunicación, na sección sucesos. É algo generalizado, e é algo generalizado que ten moito que ver co que se chama cultura da violación, que, para quen non o coñeza, é un termo que naceu en 1974
nos Estados Unidos no marco da segunda onda feminista e atende a normalización das violencias sexuais, no? Ata que punto temos normalizada a violencia sexual nas nosas sociedades para que despois acaben pasando pois moitas tropelías, moitos abusos e moitas agresións sexuais. Teñen que ver a prostitución, ten que ver tamén o porno, ten que ver o patriarcado e esa idea patriarcal da sumisión das mulleres polo feito de selo, no? Entón, bueno, temos moitos casos actuais, máis recentes, a Manada, o Chicle, asasino e violador de Diana Kerr. Mais atrás temos as Nenas de Alcácer, moi coñecido e moi maltratado mediáticamente, e tamén o asasinato de Rocío Banikov e tamén de Sonia Caravantes, que, se lembrades, pois estaban estritamente relacionados. E, bueno, sin estenderme máis, deixo que Juan me faga unha pregunta, pero, bueno, tamén a violencia sexual nos acontece a xornalistas. Vale, está moi estendida na nosa sociedade. O ano pasado lanzamos dende Xornalistas Galegas unha enquisa a este respecto entre unha mostra de case 200 xornalistas de Galicia, e saiu que o 30% das participantes dicían ter sufrido algún tipo de acoso ou agresión sexual no contexto do seu traballo. Xa non digamos no eido persoal, preguntamos estritamente polo eido profesional. E nada, e o tema das denuncias anónimas que nos protagonizan hoxe moitísimas informacións, pois tamén é un tema interesante que abordamos aquí dentro, porque, bueno, as denuncias anónimas teñen moita controversia e é lóxica, pero tamén está vendo cada vez máis evidencia, apoiada por expertas en xénero que din que, bueno, a denuncia xudicial é moi complicada, hai moito medo, hai culpa, hai vergoña, hai medo a non ser cridas, e a denuncia pública propicia, en moitos casos, esa seguridade, esa rede de apoio que moitas mulleres necesitan para sentirse seguras e, quen sabe, si dar un paso máis alá e proceder a esa denuncia formal ou xudicial, chamémola así. Como escolliches esas voces que aparecen na reportaxe? Eu creo que hai, está claro, hai dúas tipos de persoas que participan como testemunhas ou como voces na reportaxe. Como escolliches eses perfis? Chegaron a vos ou os buscaches? Pois mira, os perfis, os testemunhos das mulleres, tivemos que buscalos. Eu sí que a través de redes de amigas e compañeiras localicei algún perfil, pero de localizar o perfil a lograr que esa persoa che conte a súa historia e estea disposta a que esa historia se publique, pois houve un camiño, non? Entón eu atopeime con que comecei con esta reportaxe pois a finais de novembro aproximadamente, e moitas das que nun inicio pois me contaban, no, que tiñan algo que contar, que lles pasara algo cun familiar, cun exparella, con alguén pola rúa, pois finalmente non participaron, cousa que comprendimos porque sabemos que é algo moi difícil, no? E é algo que dende o xornalismo temos que respetar necesariamente, no? E nese camiño, pois a través das redes sociais fomos conseguindo cousas, no? E a través de persoas próximas. Deses testemunhos houbo que recortar e omitir moitas partes pola dureza do que contaban e porque moitas cousas eran moi gráficas. Hai detalles que dende o xornalismo tamén temos que considerar que non aportan demasiado, non? Máis alá dos feitos. Hai outras cousas que sí que nos poden facer caer no morbo moitas veces, non? E xa por último, as voces expertas, non? Que, claro, ti podes facer unha reportaxe con testemuñas que sufriron violencias, agresións sexuais, etc., pero non podes facelo simplemente pola túa conta, tens que apoiar en persoas, en mulleres que saben, no? O que supón unha agresión sexual para unha muller, e isto é o caso, por exemplo, da psicóloga Gema Zunzunegui, do Colexio de Psicoloxía de Galicia, que participou con nós, no? E explicar que implica para a vítima e como valoramos o consentimento dende o lado das mulleres e dende o lado dos homes, no? E que se establece nunha agresión sexual, e ela di que
que se establece unha relación de poder, e de feito dixome unha frase que a subliñei aquí, que é: non é cuestión de sexo, é cuestión de poder, e eles son o poder, non? O que quere dicir que cando se produce unha agresión sexual hai un caldo de cultivo moi propicio, que hai unha desigualdade de xénero e de hexemonía, non? Na sociedade de uns e de outras, que tamén podemos afondar aí. Logo está o tema da educación. Hai unha educadora que ademais traballa con adolescentes, que é algo super importante, porque ás veces pensamos que as violencias sexuais son como unha cousa de antes, non? E que agora os tempos van cambiando, ímonos modernizando, e a violencia sexual vaise superando. Pois as cifras non nos din iso. De feito, na última memoria da Fiscalía hai un apunte moi importante que di: hai unha porcentaxe grande de víctimas de violencia sexual que son menores de idade, pero tamén comeza a haber, dende hai uns anos, unha porcentaxe moi importante de agresores, de victimarios, que son menores de idade. E aí hai unha influencia directa do porno, por exemplo, non? Porque o porno non é unha cousa branca. O porno está moi ficcionado, moi estereotipado, e no porno tamén se establecen esas relacións de poder, esa submisión, esas mulleres que moitas veces non son mulleres conscientes, e prácticas que radican na violencia máis absoluta e, por suposto, e isto é importante, no prazer masculino. Vale? Porque nas relacións sexuais, moitas veces, cando os homes non son capaces, e isto dino as expertas, non o digo eu, non son capaces de identificar que iso é unha agresión sexual, é porque están primando o seu propio prazer e non o prazer delas, non? De aí esa frase que nos contan máis dunha das testemunhas, que di: vasme deixar así, non? Cando se van deitar cun home e de súpeto pois a elas non lles apetece, ou hai unha práctica que non queren levar a cabo, e eles pois responden desa maneira, non? E elas, que están moi afeitas a esa educación, non? De contentar, de ser unha boa amante, unha boa esposa, como que iramos ver, pois ese consentimento da muller acaba soterrado por todas esas cousas, non? Falando de temas estructurais e de estereotipos, unha das figuras das que falades dentro da reportaxe é da violencia dentro da parella, non? Que isto iría en contra do estereotipo que moitas veces venden os medios, que podían representar pois o chiclé ou o caso das nenas de Alcácer, fronte a casos como o de Dominique Pelicot, que é un caso dentro da parella, e moitos outros como os que mencionades, algún deles, así bastante dobillo, dentro da reportaxe, non? Isto é outro tema que... Sí, é que xustamente hai algo que socialmente temos moi estereotipado tamén, e por lo tanto nos medios de comunicación, que é que imaxe se nos ven á cabeza cando pensamos nunha violación. Probablemente a imaxe que nos ven á cabeza cando pensamos nunha violación é unha muller que vai pola rúa de noite, soa ou cunha amiga ou con dúas amigas, e é atacada por unha persoa, home descoñecido, nun canellón, non? Pero o que din os datos é que a maior parte das agresións e dos abusos sexuais contra as mulleres onde se cometen é no ámbito máis próximo, que pode ser o ámbito da parella ou o ámbito da familia, non? Ou mesmo dun círculo de amizades, non? Unha festa de xente que coñeces de toda a vida ou que coñeces de hai un tempo e abusan, non? De ti. O tema das manadas é preocupante de verdade, porque, bueno, en Galicia, de feito, hai unha agresión múltiple cada 3 días. Iso é agresión múltiple, 2 ou máis persoas agredíndote sexualmente, vale? E estos son os datos oficiais, é dicir, o que se denuncia ou do que ten constancia a policía. Pero logo hai moitas outras cousas que acontecen que non se denuncian, non se chegan a denunciar e quedan aí silenciadas e quedan soterradas, non? Pero é un dato bastante brutal. Entón, a parella é un foco moi importante de agresión sexual, sobre todo polo descoñecimento do que é a agresión sexual.
moitas mulleres contan que se senten agredidas na súa propia relación, pero non lle chaman violación. Non lle chaman violación, porque é a túa parella, entón a túa parella como te vai violar? A túa parella. Pero no momento que comezamos a meter na axenda pública e mediática a cuestión do consentimento, a moitas mulleres comezaselles a acender a bombilla, no? De que quizáis, pois iso sí que era unha agresión sexual, porque eu non quería e el obrigoume. Igual non me obrigou atándome a ningún sitio, pero sí que insistiu, e insistiu, e insistiu, e insistiu, que isto é o que contan moitas, ata que chega un punto que te deixas facer, sin querer facelo. Isto é moi importante, porque ás veces nos xuizos ponse en cuestionamento esta parte, ¿no? Por parte de algúns xuíces, que lembraredes algún caso mediático, cerrou usted bien las piernas, bueno, este tipo de preguntas que son como moi acusatorias e moi revictimizadoras das vítimas de violencia, neste caso violencia sexual, ¿no? Entón, bueno, a parella é un foco importante. Lembro que hai uns anos, e creo que escribín até un artigo en luces.gal sobre iso, lanzouse un spot, un anuncio no que se reflectía esa violencia na parella, ¿no? Como un home insiste, ela dille que no, aparta, ou están aí no sofá tranquilamente vendo unha película, e cariñosos, pero el comeza a querer ter sexo e ela non quere, e aparta, ou dille que non, el non o admite, e ao final ves como ela acaba deixándose facer, ¿no? E aí houve moitísima controversia, porque había moitas respostas a ese spot de xente dicindo: iso non é unha violación, pero como podedes dicir que iso é unha violación? Pero si era a súa parella, si, home, agora imos ir todos para a cadea. E cando pasan os anos e a medida que imos vendo que sí que é posible que te violen dentro da túa relación de parella, ¿no? Eses comentarios como que van avellentando mal, ¿no? Que sí, home, que nos metan a todos na cadea, bueno, a todos os que o fagades, ¿no? Cambiando un pouco de tema, pero fiando un pouco co que comentas, estás poñendo unha voz da xente que defende estas conductas que agora entendemos que son, bueno, agora entendemos, non, son agresións sexuais. Agora parece que está máis claro, que a xente xa non o dubida tanto, non o dubida, ou a maior parte da xente non o dubida, pero estás poñendo unha voz que non está na reportaxe, eu sei que é deliberado, pero gustaría que nos explicaras por que non están os vitimarios, por que non están os agresores, por que non teñen voz nesta reportaxe. Bueno, tense feito nos medios de comunicación de darlle voz a agresores, tanto se hai un proceso xudicial aberto como se xa rematou e esa persoa saiu condenada, ¿no? Entón, por que non lle damos voz aos vitimarios? Non lle damos voz aos vitimarios porque hai unha vítima, ou máis de unha. De feito, moitas das testemunhas din que despois descubriron que ese home lle fixera o mesmo a outras mulleres, etc., ¿no? Entón, claro, as vítimas neste proceso hai que ter en conta que o pasan moi mal. Pasan moi mal no durante e pasan moi mal despois. Hai mulleres que o pasan moi mal despois e o mellor non teñen identificado que o están pasando moi mal por iso que viviron en parella, ¿no? E teñen que chegar a unha persoa experta, a unha psicóloga, un psicólogo, un psiquiatra, para que lles diga, non, é que isto que che pasou está creando moitos problemas en ti a hora de relacionarte socialmente, xa non digamos en parella, ¿no? Ou bueno, afectivamente, ¿no? Entón, claro, no momento que te lle das voz a un vitimario, estás dándolle un altofalante a ese vitimario. O mellor a vítima non quere saber nada del, máis do que ten que saber xa polo propio proceso judicial que estea vivindo, ou porque o atopa un día pola rúa e sente medo, ou ese tipo de cousas, non? Entón, se ti, como medio de comunicación, estás dando un altofalante, por un lado, estás facendo dano á vítima, non? E por outro lado, por exemplo, pasou con Dani Alves, saiu unha entrevista a todo trapo, creo que foi na Vanguardia, cando estaba o proceso judicial aberto, non? E el, como vai falar el de si mesmo, non? El deféndese, e non só se defende, é que di que a vítima está contando unha mentira. E iso
parece irrelevante, ¿no? Porque ao final son dúas persoas que se teñen que entender nun xuizo e cada quen ten que contar a súa parte, sí, pero teñen que contar a un xuiz. Non a un xornalista, nin polo tanto a sociedade inteira. Entón, no momento que ti estás dicindo que ela que te está acusando é unha mentireira, estás trasladando iso tamén ao xuizo público, ¿no? E estás facendo máis dano á vítima do que ti lle fixeches. Entón, claro, se me preguntas, pasados uns anos, podes falar cun vitimario que pasara por un proceso de reinserción, que fixera X cursos e que ademais poida contar esa experiencia? Non vexo por que non. Pero falar da túa vítima, do que lle fixeches, revivir todo iso, sinalala, dicir o seu nome, contratar detectives para que investiguen a súa vida e a divulguen nos medios de comunicación, como pasa. De feito, esta mesma semana, non tivo moita repercusión, pero esta mesma semana saiu que a abogada da vítima da Manada está pedindo 2 anos de prisión para as detectives que investigaron toda a vida inteira da vítima da Manada, pasaron os datos a foros como Forocoches, que son evidentemente masculinos, dunha masculinidade ademais moi perigosa, e difunden todos eses datos e todas esas informacións aos medios de comunicación. Lembro un titular del Español que corrixiron que era la vida normal de la víctima de la Manada. Estudios, fiesta, diversión, non sei que dicía. Entón, que nos aporta iso? Que nos está intentando dicir iso? Por que xulgamos a unha vítima por facer unha vida normal? Como se ten que comportar unha vítima? Entón, os medios de comunicación non somos simplemente altofalantes dos que din que chove e os que din que non chove. Os medios de comunicación temos a obriga de abrir a xanela para ver se chove e dicirle a xente se está chovendo ou non está chovendo. E con estes casos moito máis, non? Porque hai moita dor polo medio, moito sufrimento das vítimas, da contorna das vítimas e de persoas que son vítimas ou foron vítimas e que están lendo iso nos medios de comunicación. Porque ao final os medios non só estamos falando dun caso, e que estamos lanzando unha mensaxe a outra persoa que poida estar pasando polo mesmo. Entón, o papel dos medios non é de meros transmisores. Os medios de comunicación teñen unha obriga con iso, coa sociedade, non? E é, independentemente de que sexan medios públicos ou medios privados, é un servizo público. Debe de selo, senón non é un medio de comunicación. Outro papel que son os medios é que no tratamento deste tipo de casos que se viu moito no caso Rejón, no caso Nañales probablemente tamén, no caso Rubiales, que saliu estes días a sentenza en primeira instancia, e a espectacularización da violencia sexual e do seu proceso posterior. Que nos dis disto? Claro, é que co tema da espectacularización temos un problema grande, non? Porque ao final a violencia sexual, e sobre todo cando hai implicadas persoas famosas, non? Como é o caso de Rubiales, como é o caso de Dani Alves, Rejón, Monedero, iso é un bolo de nata, non? Mediáticamente a xente vai clicar, a xente vai comentar, a xente vai reproducir vídeos novas, vainas mandar e reproducir por grupos de WhatsApp onde hai debates intensísimos, non? Sexa un grupo familiar, de amizades, ás veces mesmo profesional. Claro, iso para os medios é un filón tremendo, pero aí volvo ao mesmo. Os medios de comunicación teñen que pensar que se queren ser medios de comunicación e non outra cousa, teñen que atender un servizo público e teñen que respectar unha serie de códigos e de normas e de liñas vermellas, non? Entón, por exemplo, agora que estamos vendo todo este tema de Rubiales, claro, que hai moita xente que non está disposta a pasar polo aro, ben porque se recoñece en Rubiales, non? Como, pois eu tamén fixen iso, pois eso non... En lugar de dicir, eso está mal e vou recoñecer que está mal, vou dicir que eso é unha parvada, non?
pero tamén dentro da Real Federación de Fútbol pois hai filias e fobias de xente que está aí metida e que polo tanto, si teñen filia con Rubiales, van a apoiar a Rubiales e polo tanto dicir que Jenny Hermoso e todas as xogadoras da selección son unhas mentireiras, no? E no lado contrario, pois o contrario. E con Errejón e Monedero está pasando unha cousa moi parecida, e é que seguramente moita xente, a maioría da xente acaba de enterarse do de Monedero agora, e cando saiu de Rejón, pois para moita xente foi a primeira nova, pero as mulleres que estamos en círculos feministas hai moitos anos, estamos falando de un mínimo de 2 anos no meu caso particular, que escoitamos falar de casos nos que Monedero non se portou ben porque hai unha rapaza en Madrid que non sei que, do círculo de non sei onde, que di... Claro, nos recibimos esa información, pero nos non divulgamos esa información, porque para divulgar esa información ten que haber unha vítima que denuncie de algún xeito e que queira presentar ese testemunho, no? Se non está, ti pouco podes facer por esas mulleres, no? Entón, ese run leva moito tempo aí. A pregunta é por que saen estas informacións neses momentos, no? Esa é a pregunta que eu me fago sempre, porque cando hai un run e alguén ten un interese real de que esa información saia, e ese interese sempre convén que sexa axudar a unha vítima, no? Se non sae, por que non sae? E no momento que sae, por que sae, non? Eu, evidentemente, non vos podo falar dende o corazón dos partidos porque non o coñezo, pero sí que hai compañeiras próximas tanto a Sumar como a Podemos que están moi desencantadas porque sí que houbo denuncias aos partidos xa hai anos, no caso de Monedero está se falando do ano 2016, Lin, hai un anaco, e iso non sae adiante ata que se pode empregar como arma política, no? E iso é moi feo. E sí que podo dicir que coñezo persoalmente a persoas en Galicia que están vencelladas en eses partidos que de súpeto teñen un interese enorme en sacar este tema, falar deste tema, etc. Pero no seu día a día non se interesan demasiado polas temáticas de xénero. E vou non dicir así por dicilo suave, no? Entón, claro, cando algo se sabe, debería de investigarse, no? E máis non seo dun partido político, e xa non digamos un partido político que leva o feminismo por bandeira, no? Pero claro, cando o interese político está por riba dunha vítima, pois iso non está ben, no? Entón aí, claro, os medios de comunicación teñen que ter tamén un papel limpo, ou deberían de telo, no? Ti como medio de comunicación non podes funcionar ao servizo de ningún partido político, nin de dereita nin de esquerdas. Entón, que facemos aí? No? Quen vela por iso nos medios de comunicación? Que iso é o que nos preguntamos moitas veces dende xornalistas galegas. Quen vela por iso? Quen toma esas decisións? Quen tomou no programa Land Rover da Televisión de Galicia a decisión xa non só de que un home poidera acudir ao plató para darlle unha sorpresa á súa ex e convencela de que volvera con el, e resultou que non era ex e que era o seu maltratador e ela estaba pasando un proceso horrible e tal. E eu tamén me pregunto non só eso, sino quen decidiu emitilo, que non era un programa en directo. Quen decidiu que iso se podía emitir? Foron dúas decisións pésimas. Despois, evidentemente, o programa pediu perdón, o presentador Roberto Vilar saiu moi afectado pedindo disculpas, pero o dano a esa muller estaba feito. Xuntárona contra a súa vontade, porque ela non o sabía, nun plató de televisión pública de todas as galegas e todos os galegos, con produtora externalizada, eso sí, estivo no mesmo lugar que el. Como non imos estar aquí toda a noite, non imos falar moito da galega e do modelo de externalización. Eu veño de negro, casualidades. Pero, bueno, foi casualidade de verdad, pero bueno, podía non ser casualidade, pero bueno, ben que fora de negro. Entón, todo este tema do modelo de produción da TVG,
todo ese modelo de filtros e todo isto da personalidade de Roberto Vilar, eu non vou comentar nada. Eu vou saltar outro tema distinto, pero enfiado con lo que dixes antes, como tes moitas cousas interesantes creo que decir sobre isto, eu vou saltando unha cousa a outra, despois volvemos e despois aparte o público pode comentar calquera cousa que lle interese. Falábamos do tema de Rejón e de que saiu o tema, está aí o perfil de Cristina Fallarás, esta publicación de denuncias anónimas. Eu non as chamaría denuncias anónimas, senón máis ben berros anónimos, porque non están denunciando unha persoa en concreta, están falando de conductas e sen poñer nomes. Outra cousa que despois a xente acaba sabendo quen é, todo isto, é outro tema distinto, non? Pero, cando se fala de que mal Cristina Fallarás, que ataca escudándose na impunidade, non sei que a xente tal, non se contrapón iso a manosfera, non? Que isto, recomendación de marcar o número dai 2 meses da revista Luces na que se falaba das redes, se falábamos dos incels, se falamos da manosfera, todo isto de cousas, aparte hai algún artigo moi interesante tamén na Luces.gal sobre este tema. Estas canles de denuncia, como teñen que posicionarse os medios fronte a este tipo de novos elementos de comunicación, ou non sei como se chamaría. A ver, primeiro, Cristina Fallarás é un personaxe público e é xornalista, e agora parecenos que acaba de sair co tema dos testemuños, pero Cristina Fallarás leva facendo esta compilación de testemuños de mulleres moito tempo a través das súas redes e non só, vale? Entón, claro, eu creo que para un medio de comunicación, no momento que hai moitas mulleres falando de que ese testemuño que está aí escrito sobre un político é Íñigo Errejón, non ten nada de malo que un medio diga que las redes sociales a través del canal de Cristina Fallarás denuncian que Íñigo Errejón agrediu sexualmente ¿no? O sea, ao final é algo que está chamando a atención de moita xente, está sendo moi compartido, eso non o podes omitir, ¿no? Ou non debes como xornalista, ¿no? Pero ao final, claro, eu creo que nese sentido o traballo está ben feito porque están falando con Cristina Fallarás, están preguntándolle polo proxecto en sí, ¿no? Iso sí que está gañando unha dimensión moi grande e ao final ela está se explicando, ¿no? E ela está argumentando e tamén lle están contraargumentando. Que a min, eu aí doulle moito valor a iso, porque ao final, para que certas cousas saian á palestra e teñan importancia, ten que haber persoas que poñan a cara e a pel para que iso saia. E ela está poñendo a cara e a pel. E sí, iso está lle dando como moita repercusión, pero tamén lle está costando moitísima violencia. O sea, Cristina Fallarás recibe miles de comentarios positivos todos os días nas súas redes, pero tamén recibe moitísimo odio, ¿no? Por todo. E recibe moitas acusacións, como por exemplo, ela acaba de publicar un libro agora de testemuños, ¿no? Pois recibiu a acusación de que fixo coincidir o de Errejón coa saída do seu libro para autopromocionarse, ¿no? Ela defendeuse, dixo que eso non é así, que o libro leva en proceso moito tempo, que tal, pero bueno, son acusacións que tamén lle están caendo, o sea, ela tamén está xogando un perfil público e unha reputación profesional e persoal, ¿no? Están atacando directamente, están enviando ameazas de morte, entón, bueno, a mí pareceme normal que os medios de comunicación se fagan eco diso cando hai denuncias múltiples con nomes e apelidos dun representante público e que non esquezamos. Eu creo que non deu nin tempo que os medios publicaran que las redes sociales de Cristina Fallarás denunciaban que Íñigo Errejón tal, porque Íñigo Errejón dimitiu o día seguinte. Claro. E a famosa carta de la persona e el personaje, claro. E aí todo foi gañando como moita dimensión, creo lembrar en moi pouquiños días, ¿no? Entón, ao final, acción e reacción. Creo que él mesmo se decatou da dimensión que todo iso estaba cobrando, ¿no? Falamos do espectáculo, non? Sí. Non vamos a fazer aquí bromas con todo núcleo irradiador de memes, pero non sei se alguén ten algunha pregunta que se vos ocorra sobre o tema.
hai unha cando falábamos antes, ou cando quería que falaras do tema dos victimarios, hai outra cosa que fan directamente os medios, sen ter que recurrir directamente a súa voz, que é desculpar estas conductas, ¿no? Bueno, non era para tanto, sempre saludaba, ese tipo de cousas. Son un bico. Claro, Sí, isto os medios de comunicación fano moito, non? Minimizar o que é unha agresión sexual con cousas como esas, non? Ao final, nos medios de comunicación todos os días hai debates sobre temas de actualidade e neses debates hai persoas expertas, polo tanto, super autorizadas para participar nun programa de televisión e ser opinión pública e ser líderes de opinión, dicindo que ao final era só un bico. Que a ver se agora imos comenzar a meter na cadea ou levar a xuizo a todas as persoas que dean un bico. Bueno, pero que non é un bico non consentido do teu xefe, do teu superior, e ademais a ollos de todo o mundo. E despois insultan a túa intelixencia, ¿no? Contratando persoas que len os beizos e que din que ti lle dixeches sí, dame un bico. Claro, quero dicir, é como moi flagrante, porque xa non só é unha persoa que se vale do seu poder, no, de presidente da Real Federación de Fútbol, nese momento no que lle dá un bico, é que se vale do seu poder despois, con todo entramado para intentar gañar o xuizo. E non esquezamos, acábase de sentenciar que foi unha agresión sexual, vale? Que non nos esqueza, porque sí, a pena é como pequena, no? Que son 10.000 euros para Rubiales, no? E sí, non hai coacción, non hai delito de coacción, como tamén se estaba xulgando, etc. Pero hai agresión sexual. E ese é un paso moi importante, no? E hai xente que despois desa resolución sigue negando a maior, no? Pero é importante que teñamos isto en conta, e eses 10.000 euros, por certo, non van para Jennifer Hermoso, que tamén hai xente que está dicindo que ela fai isto por levar 10.000 euros de Rubiales, no? Bueno, un pouco toda esta historia, xa non lembro a pregunta, nin se che estou contestando, a verdade, pero claro, son cousas que, o de normalizar, sí, que os medios tendemos a contribuímos moitas veces a normalizar iso, no? A minimizar a incidencia que poida ter iso. Tamén os medios cada vez menos, pero hai algún medio que sigue utilizando a expresión crime de paixón, crimen pasional. Séguese utilizando iso. Ata hai pouco algún mando policial tamén empregou esa expresión nalgúna nota de prensa, non vos digo a nivel estatal, pero sí a nivel local. Ás veces escápase esa expresión, e esa expresión tamén rebaixa. E nese sentido, tamén en xornalistas galegas somos moi pesadas dicindo que os medios temos unha responsabilidade tamén sobre o que recibimos por parte das autoridades, non? Que a policía nunha nota de prensa diga crime de paixón non significa que ti, no teu medio, nun titular, nun subtítulo, teñas que poñer que é un crime de paixón. Vale, porque son cousas que non reflicten o que hai aí. Isto sai no número de febreiro da revista Luces. Hoxe estamos en febreiro, non é 8 de marzo, nin é 25 de novembro. Un problema cotidián, cada 3 días hai violación múltiple, todos os días hai agresións sexuais. Isto debería ser un tema tratado todos os días. Unha cousa que me gustaría comentar é esa proposta sobre esta corresponsabilidade de xénero, que por exemplo Luces non temos, pero creo que, bueno, no propio comité hai unha transversalidade que non... Eu como home opino isto, igual estou equivocado, pero eu creo que está suficientemente abordado este tema, como se deciden os temas e os tratamentos. Se podes comentar algo disto? Sí, por suposto. Claro, non todas as persoas, polo feito de ser xornalistas riquiñas e riquiños, boas persoas, encantadores, somos feministas e temos perspectiva de xénero. Iso hai que telo en conta, deberíamos, porque temos unha responsabilidade moi grande, pero non temos todas e todos perspectiva de xénero, porque se non nos encargamos nos mesmas de tela,
ninguén te forma para iso, non se forma un para iso na carreira de xornalismo, xa vou adiantando, non se forma un para iso cando entra nun medio de comunicación, non é un requerimento para traballar nun medio de comunicación ter perspectiva de xénero, e sin embargo debería de ser obligatorio, igual que é obligatorio saber escribir e expresarte ben na lingua galega ou castelá, dependendo da que se empregue nos medios. Por desgraza, a galega nos medios é moi reducida. Tens que ter a obriga de velar pola perspectiva de xénero, e se non tes perspectiva de xénero, tens que formar, e iso non é só unha decisión individual, iso debe de ser algo que os medios leven por bandeira, claro. E dai a figura que comenta Janito da corresponsal de xénero ou editora de xénero, chamémola como queiramos, ¿no? Existe en RTV, existe en eldiario.es, que é unha xornalista que se chama Ana Requena, e existe en El País, que é unha xornalista que se chama Isabel, non me vai sair o apelido, bueno, 3 medios que eu saiba, o mellor hai máis, evidentemente que me escapan, pero así medios de masas son 3. Que eu saiba, na CRTVG non existe esa figura, non me consta, por lo que sea non me consta. Nós, dende xornalistas galegas, insistimos moito en que ten que existir, dirixímonos directamente á Secretaría de Igualdade, dirixímonos á CRTVG, nunca temos resposta. Durante un par de anos, con motivo do 25 de novembro, enviamos unha guía de boas prácticas aos medios, poñendo exemplos, ademais, do que está mal feito nos propios medios e do que está ben feito tamén. Nunca xamais recibimos un feedback. Nunca. Nin bo, nin malo. Tamén o teño que dicir, Eses días, pois seguramente están a moito traballo, non miran as cousas. Nunca recibimos unha resposta positiva nin negativa. O que sí, a través das nosas redes, moitas veces sí que poñemos exemplos de cousas mal feitas e ben feitas nos medios de comunicación a este respecto. E sí que é certo que cando poñemos algunha cousa mal feita, a xornalista ou o xornalista que fai a peza tennos escrito en algún momento, non? Porque ademais lévano todo a un terreo moi persoal, e nós, por un lado, temos a decisión de non sinalar directamente ao autor ou a autora da peza, precisamente partindo desa noción de que os xornalistas non teñen perspectiva de xénero per se, xa o sabemos. Pero claro, se vai unha asignatura dunha persoa e facemos unha captura de pantalla, tampouco a borramos, non? Parece un pouco absurdo, pero bueno, neses casos, pois falamos coa persoa, evidentemente, explicámoslle o porqué. Foi gracioso porque unha vez unha persoa dun xornal que escribiu unha nova que era, pois, un putañeiro que nun prostíbulo agrediu a unha prostituta, rompeu os dentes, saiu correndo, e o enfoque era como noche de diversión, jolgorio, sexo e whisky, non sei que, non? Claro, pareceunos, pois eso, rebaixar o que dicíamos antes, non? Rebaixar a gravidade do asunto, e esa persoa puxose en contacto con nós, condenado en Ourense tras unha noche de sexo, whisky e cocaína, non? Sexo, whisky e cocaína, home, non sei vos, pero seguramente cando tedes sexo, e eu, non é rompéndolle os dentes a ninguén, nin pegándolle a ninguén, nin non te condenan nin por ter sexo, nin por whisky, non? Sino por o que fixeches a maiores de todo iso. Entón, bueno, esa persoa escribiunos indignada e dicíanos que ademais que lle acababan de dar un premio da Policía Nacional por su reportaje sobre non sei que, non? Claro, felicitámola, evidentemente, pero, claro, a ti podenche dar premios por moitas cousas que fagas xornalísticamente e iso non quita que poidas ter erros gravísimos por puro descoñecimento no teu exercicio profesional, non? Entón, bueno, son así cousiñas coas que te vas atopando, pero en xeral sí que hai unha falta de autocrítica moi grande nos medios de comunicación, pero moi grande. O
O sea, non se trata de pedir a cabeza de ninguén, trátase de sinalar o que está mal feito para que se faga ben, e ademais explicando como se pode facer ben. Pero no... A favor dos medios de comunicación, que se pode dicir? Podese dicir que cada vez están máis precarizados, que as condicións de traballo son cada vez peores, que a xente non dá para un curso, ni para un cursillo, ni para tal, que lle falas diso e que lles estoupa a cabeza, de acordo? Pero que aí a responsabilidade non está na redactora, no redactor únicamente, non? Está no medio de comunicación. E ao final, ti tes que decidir que queres que se publique no teu medio e que non, ou como queres que se aborden as informacións no teu medio ou como non. Queres facer xornalismo e queres facer un servicio público ou non? Pois aí está tamén a violencia sexual, non? Imos centrarnos na violencia de xénero só. Sí. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta, sí? Perdón, temos outro micro, Ana? Non, temos este. Bueno, pois levanto, fago de azafato. creo que No, pero así queda ben. Bueno, pois moitísimas... digo que moitísimas grazas a ponente e evidentemente a Luces por invitala. A ver se me sae o fío de moitas cousas que quero dicir. Non é tanto unha pregunta, senón comentarios ou teus. Sí, non, e comentarios teus ou de alguén que estea escoitando. Violencia de xénero nos medios. E entón, hai outras persoas que somos responsables da abordaxe da violencia de xénero e xente que estamos moi en contacto directamente, a xente que prestamos asistencia sanitaria. Estamos todos os días en contacto con ela. Ocurre como no xornalismo. Evidentemente, nos meus tempos non se falaba de violencia de xénero e non estudei na facultade. Foi, bueno, por sensibilización, te vas autoformando. Neste momento serve así que dá cursos. Non quero decir con isto que sexa o tema preferido do persoal para formarse. Entón, cada vez que falas do malestar das mulleres, ai, si, porque son, a verdade, que pesada, de fibromialgia, non sei que, non sei cuantos, e todo de aquí, e tal, e cual. E detrás do malestar das mulleres, en canto rascas un pouco, é a situación de violencia de xénero estructural e dependendo da edade, claro, xa non vos falo de mulleres de 80 anos do rural, porque iso é horrible, non? Entón, que pasa xa non coa precarización, pero coa sobrecarga laboral? Entón, tes tan pouco tempo para atender a xente que non queres nin abrir a caixa de Pandora. Cada vez que faz, o sea, xa non faz a pregunta que tal as cousas na casa, que é a chave, porque ademais é que non hai ningún dispositivo asistencial de axuda para cando a muller diga me está pasando isto, nin isto, nin isto. Non hai asistencia psicolóxica, pecharon os centros de información a muller, onde hai asistencia psicolóxica. Entón, é como algunhas enfermedades neurolóxicas, que xa nin buscas, porque non hai tratamento. E isto é exactamente o mismo. E, bueno, xa no rural, estou traballando agora en Cerdedo, entón, non teño nada, es que non temos nin traballadora social nestes momentos. As dedico a Pontevedra e van, se queren ir, as que non teñen dificultades para o transporte. Bueno, eso por un lado. Saibades como está o ambiente na asistencia sanitaria en atención primaria, xa nos ximes esas cousas. Bueno, en fin. E logo, falando do consentimento, eu non vin a famosa serie Querer, que teño moitas ganas, non teño Netflix e tal, bueno, pero desde o punto de vista asistencial hai outra cousa que eu estou promovendo, porque desde que saeu o famoso Viagra é que hai varóns que se poden poñer máis insistentes, entón sempre digo que se nos piden un ansiolítico, que se nos piden un antibiótico, e por qué, para qué, non sei que, bueno, por Dios,
preguntemos. E para el líbido das mulleres hai algo? Non, bueno, non, aparte de que non se investiga e aqueles baches de testosterona, bueno, pero entón se me foi o santo cielo, digo, por favor, preguntemos. Ai, por Dios mío, non te vas a meter a... E digo, pero vamos a ver, o sea, tú non preguntas para que rayos quere un inhalador contra o asma cando non está diagnosticada en concreto. Ese varón averigua para que o quere, porque necesitamos saber se a súa compañeira, xa non sei se a mí me da igual, se esposa, amante, ben rayos sexa, está de acordo. E é que, se me conta o do señor que vai a prostitutas, entón me terei que preocupar de decir que non usa preservativo ou ben por aquí, se non o usas, que é o habitual, que cada X tempo te teño que facer unha seroloxía. E entón eu creo que se están dando situacións como as que comentabas, hai que cachondo estou, claro, te tomas a pastillita e veña, porque eu me dindo conta desto un día que digo, pero este país de 80 anos coa muller na cama demenciada, digo, pero que rayos de consentimento. Claro. Pois igual tiene nace con unha amiga e digo, pues que habrá, pues eso, digo, habrá que averiguar, é terrible. E logo me dicen, ¿para que queres saber? E digo, bueno, porque mira, se é coa súa esposa, habrá que abordar o tema da lubricación, porque habitualmente ten 70 anos e para arriba, non? E as compañeiras presiden de lienzo. Pois terei que explicarlles, bueno, aparte de que hai outras técnicas, non só o coito, pero polo menos se quero practicar coitos, que usen os xeles vaginais e non sei que, non sei cantos. Ou seja, que detrás do consentimento e coa historia desa medicación, ela marinera, bueno, era o que quería deixar aquí como reflexión, que son dos temas moi fastidiados. Moi interesante porque, sabes que pasa tamén? Cando falamos de consentimento e, polo tanto, de sexo, de prazer, de todas esas cousas que van vencelladas, moitas veces pensamos en xente máis ou menos nova, xente nova, xente de mediana idade. A xente maior tamén ten relacións sexuais, convén que se diga e que se... Pero claro, aí estaba pensando eu nalgo que non dixen, que en moito do que acontece coas agresións sexuais, moitas veces impera nesa relación de poder o prazer masculino, non? E na xente maior, por eso che preguntaba, e para subirlle al libido ás mulleres, porque a mí, dende logo, non me soa algo así moi efectivo, nivel Viagra, para as mulleres que funcione como cos homes, non? Entón, ao final, ti estás dando unha Viagra a un home, pois o mellor que ten 80 anos, e a súa muller que ten 81 ou que ten 79, pois non lle apetece, non? E, claro, e no eido da parella, pois se hai alguén que lle apetece moito e alguén que lle apetece moi pouco, mellor ese que lle apetece moito, ponse máis pesado do que debería, e etcétera, non? Entón, ao final, bueno, e tamén quero recoñecer o traballo que facedes dende o sector sanitario, que é moi importante, porque estades todo o día en relación coas persoas, vendo as doenzas físicas e mentais das persoas, e eu ás veces, que son moi mal pensada, penso que o mellor non queren que teñades así moito tempo para nada, porque o mellor o día que vos teñades tempo para recompilar todo e sacar informes sobre o que pasa na sociedade, cae todo, non? Porque agora estamos falando de agresións sexuais, pero cantas máis cousas, non? Vedes vos cos pacientes. E isto faime pensar tamén nalgo que saiu nos medios de comunicación moito nestes últimos días, que é o plan da Consellería de Política Social para chegar a cada vez a máis poboación, etc., cando os datos o que din é que chega cada vez a menos, non? E eu isto vencello cos centros de información ás mulleres, precisamente, que estiven moi en contacto con varios deles nos últimos anos, e dos que están abertos e funcionando, claro, e o persoal dos CIM, dos centros de información, está saturado. Non teñen recursos, fan moitas cousas botándolle horas extra á vida, e non esquezamos que son os puntos onde van moitas mulleres de todas as idades, a nivel local, a nivel de aldea, a nivel de vila, a contar o que lles pasa na casa. E iso está infradotadísimo, hai un problema moi grande con iso, non? E os medios, cando contan
o plan ambiciosísimo que ten a Consellería de Política Social, penso que tamén teñen a obriga de facer unha radiografía de como está a política social en Galicia e iso vencellado, evidentemente, á sanidade, a atención primaria e os centros de información ás mulleres, ¿no? Todo o que iso implica. E claro, iso é un xornalismo de datos, de pico e pala e de, evidentemente, pois, bueno, xogar a subvención pública en moitos casos, ¿no? Porque tristemente iso tamén acontece, pero é o que hai, e así temos medios como Luces que quedan sempre fora das subvencións para por dir. Estaría a venda a revista. Estaría. Alguna pregunta máis? Alguén antes de ir todas a mercar a revista? Ninguén quere facer ningún comentario. Normalmente hai unha cousa que pasa cando se fan este tipo de charlas, é que sempre os comentarios, o 80-90%, o 100% dos comentarios oyen de homes. Este tema en concreto é un tema que é un tema de homes e de mulleres, pero hoxe hai moitas mulleres, e hai algún comentario dunha muller, pero o resto de mulleres están, pois igual que non hai nada máis que falar, e tamén pode ser. Pero bueno, se queredes animarvos, é vos o momento agora. Non vos sintades obrigadas. Ou sí. Bueno, a única que temos obrigadas é a mercar a revista, o resto é opcional, vale? Bueno, pois... Moitísimas grazas, porque... Aquí, claro. Vémonos o mes que ven. Ay,